No cume de Santa Tegra podemos aínda hoxe introducirnos no coñecemento da cultura material dun conxunto de pobos asentados en todo o noroeste da Península Ibérica, nos que os romanos sinalaron a presencia dun sustrato cultural unificador. Aquelas xentes os que eles chamaron galegos. Os seus poboados, denominados castros, localizados no alto dos cerros e formados por vivendas construídas con cubertas vexetais e cun urdido de madeira recuberto de barro, e logo sustituído por muros de pedra, distinguíanse con claridade dos asentamentos do resto da península. Cunha orgánica estrutura, os castros parecían xurdir do terreo, como no caso do castro de Baroña, respectando os accidentes do solo e axustando cada unha das súas edificacións á topografía na que se asentaban. Neles impúñase como solución edificatoria a presencia de construcións de planta circular ou ovalada con cubertas cónicas, illadas e separadas por un conxunto de sinuosos camiños. O interior daquelas vivendas, cunha estrutura consistente nun esteo central do que baixan os cangos ata apoiarse no muro perimetral e un pavimento de terra pisada ou enlousado, estaba constituído por un único espacio no que se realizaban a totalidade das actividades domésticas. Nel atopamos únicamente dous elementos diferenciados, un pequeno lar e uns bancos corridos nos que, ao parecer, se sentaban os moradores da vivenda para comer pasándose os alimentos en roda. Mais nesa cultura, daquela xeralizada a todo o noroeste ibérico, a colonización romana habería de provocar un lento proceso de transformación. A chegada de descoñecidas prácticas agrícolas e a achega de novos elementos e técnicas constructivas como a carpintería, o uso da tella ou a trabazón dos muros para dar lugar á esquina rectangular, suporía co tempo a paulatina desaparición das vellas solucións arquitectónicas que reducirían a súa presencia ás zonas xeográficas de máis difícil acceso. Nas máis altas serras da Galicia interior, aínda hoxe a palloza exhibe, nas súas formas construtivas, técnicas ancestrais directamente emparentadas coa casa prerromana das súas orixes. A súa existencia en Galicia supón, despois de todo, a presencia dunha das máis primitivas construcións aínda activas do continente europeo, e a súa semellanza coas vivendas castrexas é tal que nos permite afirmar que a palloza fixo perdurar no tempo o reflexo das vellas cabanas prerromanas. Nas nosas serras orientais, o secular illamento e a necesidade de adaptarse á dura realidade da montaña permitiron que, ata hai moi pouco tempo, puidéramos atopar en pleno uso numerosos exemplares dunha singular tipoloxía, hoxe a punto de extinguirse. Esas inconfundibles siluetas que haberían de representar durante moitos séculos a ollada do home na paisaxe de comarcas como os Ancares ou o Cebreiro. As características organizativas dos núcleos de poboación determinados pola presencia da palloza como elemento básico do conxunto varían en función da localización do asentamento e as súas condicións de uso. Nas áreas actualmente habitadas, a palloza deu orixe a uns singulares asentamentos compostos por células familiares illadas, complementadas por unhas pequenas parcelas de caprichoso trazado, que xeran uns lugares sumamente irregulares. Estes asentamentos, emprazados polo común a media lareira, desenvólvense xeralmente sobre algunha corredoira, cun trazado máis ou menos horizontal, coa fin de diminuír ao máximo a pendente da rede viaria do lugar e de impedir que o seu posible desenvolvemento deteriore o asollamento do núcleo existente. A palloza constitúe un mundo pechado no que se exerce a tradicional autarquía da célula familiar campesiña, ao servicio dunha elemental economía gandeira, traendo ata nós os segredos dun xeito de vida moi primitivo. Do mesmo modo que as vellas cabanas castrexas, a palloza adapta o terreo á súa planta ovalada, parecendo querer agocharse no mesmo pra protexerse da dureza do clima do seu emprazamento. Nela, vivenda, corte e palleira comparten un único espacio interior dividido en tres niveis diferenciados, no que homes e animais terán que convivir durante os longos meses de inverno. No nivel máis alto, destinado á vivenda, atópase o lar, sobre o que brilla permanentemente o lume, irradiando calor ao resto da edificación e servindo como lugar no que lentamente transcorre a vida familiar. No centro do lar atópanse unha ou varias lousas sobre as que se prendía o lume. Ao seu redor, dous ou tres escanos, bancos de madeira de boas dimensións, complementados cunha mesa de levante que permite colocar os pratos e as cuncas ás horas de xantar, e que cumpriron durante as noites de centos de anos o papel de leitos axudados por pobres xergóns de palla ou de folla de millo. En torno ao lar como centro da vida familiar e situados no mesmo espacio, atoparemos tamén toda unha serie de elementos da vivenda como os cuartos, apousentos de pequenas dimensións, destinados a dormitorios e pechados con taboados que malamente poden conter máis dunha cama. O forno, de planta circular e boas dimensións, situado na súa totalidade no interior da edificación. Os requeixos, pequenos compartimentos destinados a cortellos. E unha escasa moblaxe composta por unha paneira para gardar os alimentos, unha alacena para os útiles de cociña, unha artesa e un cantareiro para gardar a auga destinada aos usos domésticos. A corte, na que se garda o gando e os apeiros de labranza, ocupa o nivel inferior, separada do espacio familiar por un simple taboado de madeira. Finalmente, a barra, localizada sobre a corte, almacenará a herba pro inverno, servindo tamén, cando o clima o permite, coma dormitorio de parte da familia. Desde esta base funcional, o instinto de supervivencia fixo do habitante das serras un construtor intuitivo cunha fina sensibilidade para valorar os detalles que, como o aproveitamento da calor do lar, do forno e a transpiración do gando, lle permitirían facer da palloza un seguro refuxio capaz de manter temperaturas interiores de 14 graos, mentres no exterior non se superaban os 15 baixo cero. Son estes efectos conseguidos cuns medios tan elementais como uns baixos e grosos muros con moi poucos ocos semienterrados na ladeira e unhas grosas cubertas cónicas de palla que, traendo ata nós o recordo daqueles refuxios vexetais nos que habitou o home da prehistoria, posibilitan un magnífico illamento fronte á neve e a chuvia, impedindo calquera entrada de humidade no interior da construción e marcando o forte carácter da súa volumetría. Na actualidade, este tipo de construción, ameazada dunha inminente extinción, vai reducindo máis e máis a súa presencia, véndose gravemente danada coa utilización de técnicas constructivas inaxeitadas ou converténdose en tristes conxuntos de ruínas. Coa súa desaparición, a cultura galega terá perdido un dos seus máis necesarios selos e a arquitectura popular galega o seu máis primitivo e auténtico prototipo. Pero a palloza non esgota a riqueza do patrimonio arquitectónico popular das serras galegas. Coas marcadas diferencias impostas polo factor climático e os materiais propios de cada zona, as súas construcións ofrécennos unha ampla mostra dos aspectos evolutivos da arquitectura popular galega, achegándonos un fermoso exemplo do esforzo do home por facer dun problemático medio un lugar habitable. Non faltan áreas nas que as técnicas constructivas e espaciais ligadas á palloza aparecen aínda combinadas coa planta regular, evidenciando a evolución da casa redonda dentro dun mesmo sistema de relacións co medio. Nos casos máis sinxelos, a estas vivendas accédese a través duns moi rudos patíns, ás veces construídos con pedras sen traballar, que no mellor dos casos rematan cun elemental corredor parcial ou totalmente pechado por taboados. Nas máis altas serras orientais, a palla de centeo continuou sendo aproveitada como cuberta das casas, das colmeas e incluso das persoas, mostrando en todos os casos unha singular eficacia, como estas corozas coas que, non hai moito, os pastores se protexían da chuvia. A necesidade dun permanente traballo de mantemento e a frecuencia con que as faíscas do lar chegaban a producir incendios nas cubertas de colmo, unidas á presencia ao longo das nosas serras orientais dunha boa variedade de pizarra de fácil utilización para a edificación, levou ao construtor popular a sustituír as primitivas cubertas de colmo por lousados deste material. A presencia da pizarra é, por tanto, xunto cun clima moi duro e unhas características económicas sumamente pobres, o elemento determinante das peculiaridades da arquitectura popular das serras orientais galegas. Así, o caso máis xeralizado da casa vivenda serrana concrétase na presencia dunha primitiva tipoloxía consistente nunhas pequenas edificacións agrupadas nas que grandes e impactantes cubertas van converterse en protagonistas. Unhas grandes lousas tamén utilizadas no seu máis rudimentario estado, como material co que construír os singulares valos que delimitan as distintas fincas agrícolas, ou como base constructiva para cubertos de considerables dimensións, utilizados para agorecer da chuvia o carro e os restantes apeiros de labranza. O seu modelo máis xeralizado é aquel no que as peculiaridades do emprazamento en declive, ás veces con fortes pendentes, permitiron ao construtor valerse das diferencias de cotas para ampliar as posibilidades de aproveitamento da edificación mediante a construción dunha planta semiexcavada na ladeira na que se localizan as cortes. A casa de dúas plantas con escaleira exterior de pedra, dominante nos núcleos de hábitat pechado nos que as edificacións se agrupan sen orde en torno a un camiño. É a tipoloxía de agrupamento máis difundida en toda a área montañosa. Casas que, en ocasións, cobren os camiños con corpos pechados por paramentos construídos por medio dun sistema denominado pallabarro, sustitutorio das táboas dos corredores. Estas edificacións directamente ligadas a unha economía pechada dedicada á gandeiría, teñen polo común unhas características distributivas cun limitadísimo repertorio de estancias, a maior parte das veces limitado a un espacio central organizado en torno ao lar e un ou dous pequenos cuartos, ás veces sen ningún tipo de iluminación ou ventilación, aos que se accede a través do mesmo. Os seus cuartos ventílanse e ilumínanse en calquera caso por medio duns corredores moi pechados orientados ao mediodía, que ás veces rematan no patín de acceso. Uns corredores que, ademais de constituír unha boa solución para regular o paso do exterior ao interior da vivenda e servir de protección aos ocos de fachada fronte ás inclemencias do tempo, son habitualmente utilizados para secar algúns produtos agrícolas, así como para gardar parte dos útiles de traballo da unidade productiva ligada á vivenda. Son estas, en fin, unhas solucións espaciais e construtivas que co tempo deron lugar a uns abigarrados conxuntos de edificacións que polos seus volumes, textura e cor parecen fundirse na paisaxe como a un máis dos seus elementos naturais. Unhas empinadas aldeas estruturadas sobre unha senda de montaña, nas que, en ocasións, as edificacións separadas polo camiño chéganse a unir mediante a cuberta ou algunha palleira, dando lugar a asombrosos conxuntos arquitectónicos.